que vivía no bosque. Farta de zoar dun sitio ao outro, decidiu facer unha casa. Ai, poderei durmir na cama, poderei estar quentiño, poderei cos meus amigos merendar nunha cociña. A mosca Chosca púxose mans á obra e construíu unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, preparou unha torta de amora e o seu arrecendo espallouse polo bosque. Despois colocou sete banquetas e na mesa sete pratos. Non cabía ningún máis. Ao pouco petou na porta o escaravello. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca Chosca fai unha festa para inaugurar o meu novo fogar. E ti quen és? Eu son o escaravello Rebello. Podo entrar? Claro que podes, es o primeiro en chegar. E moi contentos os dous, puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou por alí o morcego. Mirou a casa, cheirou a torta e petou na porta. Ah! Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca Chosca mais o escaravello Rebello. E ti quen és? Eu son o morcego Cheireiro. Podo atopar agora máis que nada neste bosque. Podo entrar? Claro que podes, es o segundo en chegar. E moi contentos os tres, puxéronse a merendar. Mais antes do primeiro bocado pasou por alí o sapo. Cheirou a torta e entroulle a fame. Quen vive neste lugar? Que medo! O escarabello Rebello, mais o morcego Cheirero. E ti quen és? Eu son o sapo Castazo. Que cheiro? Podo sentar? Claro que podes, es o terceiro en chegar. E moi contentos os tres, puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou polo bosque a moucha. Mirou a casa, oíu a festa e achegouse. Ah! Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca Chosca, o escarabello Rebello, o morcego Cheirero, mais o sapo Castrato. E ti quen és? A moucha Repousa, fame case case. Podo sentar? Claro que podes, es a cuarta en chegar. E moi contentos os cinco puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasou por alí a raposa, cheirou o pastel e animouse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca Chosca, o escarabello Rebello, o morcego Cheirero, o sapo Castrapo, maila a moucha Repousa. E ti quen és? Eu son a raposa Chistosa. Ese pastel ten moi boa pinta. Podo sentar? Claro que podes, es a quinta en chegar. E moi contentos os sete puxéronse a merendar. Mais cando ían probar a torta, pasou por alí o lobicán. Fíxoselle a boca auga co cheiro do pastel de amora e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca Chosca, o escarabello Rebello, o morcego Cheirero, o sapo Castrapo, a moucha Repoucha e a raposa Chistosa. E ti quen és? Eu son o Lobicán Pillabán. Que pastel tan ben feito! Podo sentar? Claro que podes, es o sexto en chegar. E moi contentos os sete puxéronse a merendar. Cando por fin ían probar o pastel, pasou por alí o oso. Levaba toda a tarde. na procura de moras para merendar. Mirou a casa, ouviu a festa e pensou: por que non fun convidado? E petou na porta.